Hola, son Ethan e vou vos presentar o meu traballo sobre o ciclo das rochas con caramelos. Os materiais que vamos a necesitar son caramelos masticables de cores, un prato branco e circular grande, un prato pequeno, unhas tesoiras, un coitelo, unha bolsa de plástico con peche hermético, papel de enfornar, microondas, etiquetas adhesivas e rotuladores. Os obxectivos son simular o ciclo das rochas con caramelos de diferentes cores en varios pasos. O primeiro paso é facer o sedimento, o segundo paso é facer a rocha sedimentaria, o terceiro paso é facer a rocha metamórfica, o cuarto paso outra rocha metamórfica máis, o quinto paso unha rocha magmática e o sexto paso verter o magma. E así teríamos todo o ciclo. O primeiro paso é facer 5 grupos de 4 caramelos distintos. O segundo paso é separar un dos grupos de caramelos e porlle etiqueta de sedimento. O terceiro paso é formar a rocha sedimentaria. Para simular este proceso, collemos outro grupo de caramelos, partímolos a metade e unímolos todos. Despois, poñemos a etiqueta rocha sedimentaria. No cuarto paso, facemos o mesmo procedimento, pero esta vez a rocha esmagámola nunha bolsa hermética. No quinto paso, volvemos a repetir o proceso, pero esta vez poñemos a rocha nun prato con papel de forno para metelo ao microondas. Por último, despois duns segundos no microondas, sacámolo e xuntamos todas as fases. Este é o resultado. Como conclusión, podemos observar o proceso das rochas sedimentarias nun inicio e como co paso do tempo se transforman ata chegar a ser magma. Con isto, o proceso xa estaría terminado. Ata aquí o vídeo.